Vale, pois é a miña primeira vez non só en Cabo Verde, senón tamén na Universidade de Cabo Verde. Foi unha experiencia creo que moi enriquecedora. Xa nos está dando mágoa que vai chegando o seu fin. Puidemos coñecer o persoal, da docencia, a coordinación tamén da investigación. Foi un placer porque estivemos compartindo aulas cos do terceiro curso e cos do cuarto curso e creo que iso pois tamén nos permite coñecervos un pouco máis. Puidemos, ademais, estar pois, nese evento da iniciación científica que nos permitiu compartir tamén a nosa experiencia dende a Universidade de Santiago de Compostela e ver tamén como os alumnos ou exalumnos da UNISB e da Facultade da Licenciatura de Comunicación e de Xornalismo pois están dando os primeiros pasos na investigación con impacto internacional. E iso creo que pois ou demostra esa paixón pola docencia, pola investigación, esa vontade de querer mellorar, de querer ampliar tamén a calidade das aulas, pero tamén do impacto que se ten fora, non? De levar a investigación e a realidade de Cabo Verde máis alá da fronteira nacional ou local.